Ola, somos Noa, Daniela, Diego e Teo. e imos ler Xela volveuse vampira. Tes un corazón nobre e puro? Salvaches a alguén que tivese un problema gordísimo? Eu si. Vaya, sen a axuda da miña amiga Rute, ben pouco podería facer. Rute, malía ser tan pequena como o meu dedo matapiollos, ten unha forza xigante. Rute é capaz de soprar ata cambiar de sitio a lúa. Pode converter un home malvado nun coche voador ou arrandear no fío dunha arañeira. Rute posúe poderes secretos, aínda que mellor vou comezar polo principio. Xela é a profesora máis boa do mundo. Deunos clase o ano pasado e todos quedamos supercontentos ao saber que tamén nos ia dar este curso. Pero Xela volveu das vacacións moi cambiada. Non parecía ela mesma. Seguía a ter a voz doce como un abrazo, mais xa non soaba igual cos píos dos xílgaros ou os foguetes das festas. Os seus cabelos eran aínda moi negros, mais agora traíaos sempre recollidos como unha avoa maior. As súas mans continuaban a ser delgadas, pero xa non parecían as mans dunha princesa dos contos. Non danzaban no aire mentres nos cantaba ou nos relataba fermosas historias. Xela esquecera todas as cancións e todos os contos que noutra nos aprendera. Os seus ollos aínda eran oscuros e brillantes, como boliñas de chocolate, e os seus beicinhos mantíñanse rosados, como un xeado de morodo. Mais xa nunca lle entraban ganas de rir, nin cos ollos nin coa boca. O que lle pasaba á profesora Xela era un misterio. Agora xa máis pon aquela saia branca de bolboretas azuis. Este ano aínda nunca nos trouxo caramelos de mel. Xa non xoga con nós no recreo. Todos nenos e nenas non nos dábamos conta de que Xela cambiara moito, tan rara se volvera, que un día apareceu cun zapato marrón de tacón alto e unha zapatilla verde. Seguro que por iso collea bisbou Felipe. Así está fea. Un luns deulle por se pintar de violeta arredor dun ollo. Como esquecera pintar o outro que dáballe falta semellaba unha morta vivente. Mesmo daba unha amiga de arrepío. Incluso se lle puxera a voz rouca. Ao mellor non é Xela, igual ten unha irmán xemelga, dixo Paula. Si é certo, esta non pode ser Xela. Onte vina pasar pola rúa a miña ventá chaveina e nin me mirou. Camiñaba con ollos pousados no chan, asegurou Ana. E se perdeu unha cousa moi importante, defendíona. Eu ben sabía que Xela era Xela, a pesar de todo o que cambiara. Cando se achegaba a min para explicarme onde estaba o erro da miña conta, seguía pulindo a esas rosas pequenas dos galos, a Morodo ou algo así. Tamén era certo que Xela nunca miraba ao ceo,
xa non lle importaban as caras que pon a lúa, nin as carreiras que botan as nubes nun día de vento, nin o rápido que se ascenden as estrelas do anoitecer. Tampouco xa non viña no recreo cando nós a xogar a pillar, cando tocaba o timbre. Xela baixaba as persianas e quedaba na aula, sen luz, mirando as paredes como se estivese castigada. Ao entrar do recreo, preguntoulle Ramiro: Xela, este ano non levasnos outra vez ao zoo? Non, que imos ir de excursión en tren, que nolo prometeu. A que si, Xela? Unha mañá entrou na clase con unhas enormes lentes escuras, cunha bufanda alrededor dos pés, cozo e unhas luvas negras que agochaban as súas mans de princesa enferma. Profe, por que leva os lentes de sol se está todo nublado? Quixo saber Matilde. É que teño os ollos un pouco mal, respondeu ela con voz de frío delgado. Moléstame moito a claridade. Tes fotofobia? Preguntoulle o resabido de Felipe. Que é iso? Saiu a mí. Fotofobia é terlle moita rabia a luz para que non o sabías, aínda que se chuleu. Xela non sacou aqueles horribles lentes en todo o tempo. Ao entrar do recreo preguntoulle a Ramiro: Xela, está o ano levamos outra vez ao zoo? Non, que imos ir de excursión en tren, que no prometeu a que si. Xela recordoulle a Paula e prefiro volver aos lobos, protestou Felipe. A profe xorda e menuda de Superto nos contou Toma e Felipe erou de pelexar por unha goma de borrar con forma de matar madura. Empezou a dar chimpos e pinchar carneiros pola clase adiante. Tiroulle unha caldeira nun de ali empredou unha batalla de estoxos. Un deles foi dar moi preto de Xela, daquela xirou a cabeza cara a eles, pero non lles dixo nada. A min eso pareceulle tan raro que pasei de, se non sería a quedar cega tamén. Puse a escribir no encerado e saíulle unha letra horrible. As letras caínlle e as palabras queréanlle fuxir. As justas polo esquenar da dereita tamén lle caíu o xin da man. E foi coñecer tan rápido que a bufanda e as lentes que acabaron volando polos aires. Xela atopou as presas as cousas, case non as deixou chegar ao chan, puse moi nerviosa. Quere enrolar a bufanda ao pescozo e puxo así as lentes, pero xa a todos e a todas non de tempo verde os ollos, e sorprendeulle quedar convertidos en estatuas. Foi así de repente como tomei a Felipe, rematou coa súa valla dos estoxos. Xela levantaba os palpebras como pintados de negro por baixo e tiña unhas manchas de cor vermella no pescozo xunto detrás dunha orella. Algo verdadeiramente grave lle está a pasar a Xela.